Este texto ten por título Balada das costureiras esquecidas e é un texto escrito especialmente para un acto en memoria das mulleres esquecidas e que foron vítimas da represión e do franquismo. Balada das costureiras esquecidas. Cada noite destecíase a memoria. Desde o abrente cosendo bágoas no rodo da saia rota, cosendo a dor de cada golpe contra o peito seco, remendando. Remendando as feridas das tesoiras azuis nos cabelos mozos, as feridas que no corpo falan de todo o que destecendo calas, de todo o que calando esqueces, de todo o que amargamente ocultas no fondo da memoria, porque ás veces fora mellor a morte, mellor que ser derrubada, tronzada, a velaneira derramada que xa non quere dar froito. Cada noite destecíase a memoria, e na estadea das viúvas brancas vin o teu rostro calado e esquecido, o teu rostro esquecido, o teu nome esquecido, o teu pesar esquecido. Cada noite destecíase a memoria. No silencio, e ti, Antígona anónima, procurabas nos foxos da noite os corpos locuaces de todos os que amabas. Rabuñabas a terra, enterrábalos mortos co teu corazón, coa túa vida, afundida nun pozo de sombras ocultado, porque ás veces fora mellor a morte, mellor co tacto azul e xélido do aceiro, o tacto azul e xélido da man con que te atan, a man coa que arrancan a voz antes do silencio, silencio de la verca muda. Todo o que ti teciches esfiouno o esquecemento. E agora cómpre en mans de muller que enfíen cada un dos teus nomes na agulla da memoria para coser un cobertor desmesurado que abrigue as nosas almas do silencio.